O Concello de Noia organiza a segunda edición do descenso en Caiac do Río Tambre. O Concello de Noia convoca a segunda edición do descenso en Caiac do Río Tambre. Terá lugar o sábado 21 de xullo. Unha actividade gratuita dirixida a veciños e veciñas maiores de 6 anos. Terán que inscribirse na casa do Concello. Os nenos e nenas deben ir acompañados dun adulto. O concelleiro de Deporte Ramón Santos explicou que con esta convocatoria cumpren o compromiso de consolidar a actividade pensada para toda a familia e tratar de mellorala para convertela nun referente no verán de Noia. O programa da xornada comeza ás nove media coa saída de autobuses de Noia e de nove media a un e medios participantes poderán desfrutar de xogos infantis con animadores Tirolina, Tiro con Arco e Slack Tra o regreso a Noia para o Santar ás tres e media volverás a sair para realizar o descenso en caia do río Tambre.